A verdade é que sí. Bueno, benvidos e benvidas a todos a este espacio de radio onde a lingua é unha lingua viva que herdamos, que compartimos e que debemos de coidar. Pois sí, na emisión de hoxe vamos a escoitar voces coñecidas, persoas influentes que comparten connosco as súas lembranzas en Galicia. Que boa pinta, non, Carla? Comezamos? Pois sí, vamos co audio de Fina Casal de Rai. Pois vamos aló, pon os cascos. Agora que está de moda poñer nome a todas as xeracións, hai dicir que eu son da xeración Google analóxica. Unha nena que a finais dos 50, primeiros dos 60 do pasado século exercía de traductora automática. A miña veciña, a señora Aurora, que non sabía ler nin escribir, ditábame as cartas en galego, eu escribía en castelán, pensaba que en galego non se podía escribir. Por fortuna, hoxe sei que en galego podemos voar por riba dos tellados do mundo. Que curioso e que revelador ao mesmo tempo, non, Carla? Pois sí, non sei tanto que o galego non chegaba a todos os espazos. Iso é verdad, pero creo que tamén é unha mostra de como fomos evolucionando e reivindicado que o galego non é só unha lingua válida para a vida rural, senón para a vida cotiá, para a cultura, para a educación e, por suposto, para a literatura. É que claro, o galego chega a literatura. E mira, por exemplo, eu agora mesmo estou lendo este libro, Historia da bicicleta dun home lagarto. Some, verdade? E que de Fina Casal de Rei. Ah, por iso. E recoméndocho porque estáme a encantar. Pois, se mo prestas, agora Claro. Grazas, Carla. Continuamos? Sí, vamos aló. Vamos aló, veña. Ola, son Denis Suárez, contovos unha anécdota de cando vivía en Sancea de Caselas, na casa dos meus pais. Eu sempre polas tardes escapaba da casa dos meus pais e iba a casa da miña avoa porque me gustaba moito como me facía as merendas e mentras miña nai traballaba eu escapaba pola porta de atrás a casa da miña avoa e logo volvía e facíamos como si nada. Que maravilla, non? Eu creo que sí, porque ao final é o lugar onde se está mellor. Temos A casa da agarimo, falamos en galego, as nosas avoas consíntenos, e temos a nenos e nenas convivindo coa súa avoa, escoitando, aprendendo, vivindo e falando galego sen darse conta. Claro. Continuamos? Sí, vamos co seguinte. Que teremos agora? Non sei. Vamos aló. Ola, son Antía, a ganadora da voz. É unha anécdota que lembrame moito a Galiza e, sen dúbida, irme ás cíes en cada verán coa miña familia, de camping. É das cousas máis bonitas que existen neste planeta. Que fermoso recordar lugares así, pero que importante é o que representan, Claro, é que as Illas Cíes non é únicamente un destino de verán, é parte do noso patrimonio natural. Sí, claro, lógicamente. Se queres, Carla, imos co final do vídeo, co último audio, pero Non menos non importante. menos importante. Imos aló. Son Patricia Martínez, teño 35 anos e son natural de Mos. Levo 28 anos competindo en baile deportivo e de todos os títulos sacados ao longo destes anos destaco 19 veces campeona de España e campeona do mundo Rising Star profesional. Ata os 12 anos criei-me cos meus avós paternos e unha das moitas aventuras que recordo foi cando nunha tarde de calor pretendía coller unha laranxa dun laranxeiro que tiña a miña avoa e despois de escalar pola árbore e apoiarme en riba dunha uralita, pois acabei dentro da corte do porco. Hai historias que non se quedan na vida, Carla? Esta é unha delas, porque ao final, que non fixo de pequena unha trasnada ou unha aventura destas? Claro. De pequenos non hai perigo. No, Queres claro. ir o máis arriba que poidas. E ao final, entre caídas, risas, son as lembranzas que nos levamos connosco. Pero pásase ben. Sí. Bueno, herdeiros, vémonos no siguiente vídeo. Chao!